Voy a facer solo dúas puntualizacións. Primeiro, un secretario xeral, eu podo representar o presidente de Portos de Galicia. A vostede votará de gustar, poderá lle parecer oportuno, inadecuado, pero eso é indiferente. Eu podo representar o presidente de Portos de Galicia. E segundo, respecto aos datos de que vostede fala, de que se está mentindo, a pregunta, sabe cal foi a que fixo vostede, no seu momento, cal foron o coste das obras acometidas no Porto de Vilanova por esa actividade? Entón, aquí está me preguntando canto se pagou por horas extra. Creo que son dúas cousas ben distintas. Eu estou contestando esta cuestión. O coste das obras foi cero. E cando se pagaron por horas extras, pagaronse 6.400 euros a 7 traballadores. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, señor.